É seguramente o proxecto máis importante da historia científica da historia de Galicia. É un proxecto científico importante, pero tamén ao mesmo tempo un proxecto de cribado para ver predisposición a cancro de mama e ovario familiar, cancro colorectal e hipercolesterolemia. Pero fundamentalmente un grandísimo proxecto científico no que a todos os participantes lles facemos o senome enteiro. Isto vai a supoñer unha revolución moi importante en sectores na saúde, fundamentalmente, pero tamén en sectores estratégicos como o sector farmacéutico, o sector biotecnolóxico. O máis importante é que vai traer repercusións directas na saúde para facer unha medicina personalizada moito máis efectiva, fundamentalmente para predicir moi ben o risco de enfermedade común. Un gran impacto asistencial no futuro, ¿no? A posibilidade de desnotipar a 400.000 galegos e galegos, bueno, o cual unido tamén á historia clínica electrónica que temos con máis de 20 anos de evolución, bueno, pues nos dá unha singularidade no mundo que ninguna outra región ou país ten, ¿no? Estamos xa na segunda fase deste proxecto Senoma Galicia, ¿no? Empezamos un piloto con 2.000 pacientes, 1.000 muestras de sangre e 1.000 muestras de saliva, e agora o que vamos a completar, empezar a extender o que é o proxecto a todas as áreas sanitarias. A idea non vai a ser un área cada mes, sino unha vez, agora se arrancou esta, unha vez xa temos isto montado, xa podemos comenzar a arrancar en outra hora e non ten por que rematar esta. O día agora se comenzar en a seguinte fase será a seguinte tanda serán outras 2 áreas ou 3, dependendo do tamaño. E ir vendo hasta completar os 5.000 en ese tramo de tempo xa ter as autorizacións do Comité de Ética para arrancarse co proxecto geral.